A nave de Deportes Náuticos de Aguiño será unha realidade o antes posible. A estrutura estará completa en decembro e logo será quenda do interior. O Concello estima que a obra estea rematada nas primeiras semanas de marzo. O novo goberno de Ribeira avanza en proxectos como a construción da sede de Deportes Náuticos do municipio que se levantará en Aguiño. A alcaldesa María San Pedro afirmou que a semana pasada, na súa primeira fronte do Executivo, mantiveron unha reunión coa dirección da obra para coñecer a súa situación. E, dende logo, pois, creo que resultou satisfactoria, creo que o Concello de Ribeira pois, tamén puxo o seu compromiso, pero tamén quixo recibir o compromiso da outra parte para ter plazos realistas de cando se vai a poder pois, recepcionar esa obra e rematar o que é, como digo, o que é a infraestructura. Estamos a falar de que contamos que na vindeira semana cheguen todo o que son as estruturas prefabricadas, que precisan máis ou menos de un mes para colocarse. Queremos pensar que ao longo do mes de novembro pois, podería estar todo colocado e a partir de aí pois, habería que colocar a cuberta, para o que se estiman tamén pois, o mellor 15 días. Cando estean estas tarefas completadas e se conte coa estrutura pechada, comezarán os traballos no seu interior. Fontanería, electricidade, albanalería, carpintería, etcétera, etcétera, que, bueno, xa unha vez que este a nave pechada, pois non fará falta tampouco pois estar agardando e estar pendientes da climatoloxía. Estimamos, sendo realistas, porque sabemos pois cal é a problemática en moitos casos hoxe das empresas de construción, que nos primeiros días do mes de marzo, nas primeiras semanas do mes de marzo, pois a obra poida estar rematada. A alcaldesa ribeirense apuntou que a xuntanza celebrada coa empresa xudicataria responde á intención do goberno local de reactivar esta obra. Que leva moito tempo parada, unha obra que ven con un modificado aprobado fai un mes. Sabemos que dende a data en que se aproba un modificado hai 3 meses para rematar esa obra. Esta obra tería que estar rematada no mes de decembro. O modificado asinouse no mes de setembro, se mal non recordo, e, polo tanto, sigue sin moverse. Nos pedimos á empresa que pida esa prórroga para poder chegar ao final da obra sin ter pois, maiores problemas. A partir de aí, decir tamén que este modificado estivo sen realizarse dende o mes de febreiro aproximadamente hasta setembro. Estamos falando dun modificado estrutural a coste cero e, polo tanto, creemos que aí sí hubo unha deixa de funcións á hora de prestarlle atención a unha obra, como digo, tan relevante. E que afirmou leva moito tempo esperando a ser reactivada. Collemos esta nova modificación do contrato, como digo, e vamos pois, a esperar que se teñan en conta pois, estes plazos marcados a semana pasada e nos que agardamos pois, que se vayan dando pasos cara adiante, nos que tamén teremos pois, unha xuntanza co Club de Remo con quenes xa falamos para poder pois, tamén poñer ao día cales serán as necesidades despois dotacionais de equipamento que vai a ter ese centro pois, para empezar a prever pois non só o custo, sino tamén pois, o xeito de poder acceder a todo ese material, non? Xa que para dotar a nave de todo o material preciso, tanto para o Club de Remo como para o resto de estancias como o Ximnasio, haberá que investir máis diñeiro.